Familia, ¿qué tal estamos? Como vai todo? Ai, Dios mío querido. Ten que ir ben, porque hoxe hai receita outra vez desas que crean afección en todas as casas. Mirade, chisquiño de auga. Agora falaremos tamén de auga e xa veredes por qué. Auga galega, auga fresca, auga de manantial dos ríos que corren por aí. Mirade, isto por aquí. Que imos facer unha historia ben bonita. Empezamos con auga para facer unha fabada que mete medo hoxe. Xa verás. Ti como estás? Estás con ganas de fabada ou non? Pensa que isto hai que meterlle peito. Non. Despois falamos con Lidia, pero sabes o que pasa? Que non hai que comer 4 ou 5 pratos. Hai que comer un pratiño, e facer as nosas cousas ben. Pero o máis importante, ingredientes. Por aquí, unha carcasiña de polo para facer un chisco de caldo sen problema. Pero aquí, as fabas, as nosas protagonistas. Cun chisco de manteiga, falaremos o porqué. Algo de cebola, loureiro, allo, pemento en pó. Un chisco de sidra natural, vale? Ollo que estamos xa meténdonos en Asturias totalmente. E por aquí, ese entreteto, un pouco de chourizo, neste caso afumado, e morcilla. Veña que toca fabada, Lidia. Moi bons días. Bons días, Iván. Que tal, como estás? Moi ben. Ben, vexote ben. Pero vexote moi abrigada hoxe. Tes aí ese xa... Sí, estou un pouco así da gorxa regular. Ai, amigo, cuidado. Non será para non falar hoxe, Necesito que me digas moitas cousas porque hoxe... Se me deixes falar, falo, Hoxe teño unha receita desas que teñen legumes, que sí que che gustan, están as fabas, pero tamén sei que hai como ese entreteto, temos ese chourizo, esa morcilla e tal. E quero saber un pouco que opinas desta receita. Pero antes quero falar un pouco destas cousas movidiñas. Mirade, a fabada sei que vos gusta a case todo o mundo. E o tema da fabada moitas veces é se queda moi grasosa ou non. Eso que canto de pesada pode ser unha fabada. E hoxe imos facer unha cousa ben bonita que é ir, dando esos pequenos truquiños, vale, de cociñeiro, que eu vou collendo de outra xente e intentar darvos, razonamentos de por que unha fabada pode ser perfectamente digerible, sempre cando, evidentemente, non che sienten mal e tal, porque hai produtos para todo o mundo. Neste caso, a mí xa me escoitachedes moitas veces falar de que as fabas, depende como coma e tal. Cando como moito, é o que me pasa, por eso vos dicía, cando como moito é cando me sentan mal. Se como a miña ración tranquilamente, seguramente como unha ensalada antes ou qualquer historia, irame moito mellor. Pero o máis importante de todo, neste caso, cando é faba seca, se temos faba fresca, moitísimo mellor, que se pode conxelar, por certo, que falamos moitas veces. Temos faba fresca, conxelámola, deixámola xa en racións no conxelador e iría increíblemente ben. Neste caso, é unha faba que hidratamos 12 horas, como se fai, e sempre, cando falamos de legumes, hai que sacar o garabanzo dese lado, porque comeza de auga fervendo, pero neste caso sempre de auga fría, igual que a lentella, vale? Entonces, o que imos facer de primeiras é escorrelas ben, neste cunquiño, por exemplo, imos facer así, non, o cunco xa me vala que se non emprego moitísimo o cunco se vou aquí. Mirade, isto, hai veces que pode entrar hasta algo de terra, algunha historia, así que vos, un pouco de tino, vale, e as fabas ben remolladas. Importante, por qué? Porque así, vale, ben remolladas e ben tratadas, que aquí o truco vai ser agora. E tamén falaremos de algunha historia de mito ou non, se hai que asustalas, sabes o de asustar as fabas, que hai que meterse a agua fría? Pois, non sei que me pasa, pero eu claro. Canto máis inventan as cousas, vas meténdote por camiños que un di unha cousa, outro di outra. Agora resulta que hai aquí un tipo en España e no mundo, que é un Marcos Morán, que fai unha fabada espectacular, que é verdad, asturiano. Saludos de aquí, que máis coñezo, é un tipo simpatiquísimo, pero di que é un mito de asustar as fabas, que hai que facelas ben, que non tal. E tamén depende para que, non? Porque moitas veces comentanse cousas, non? E di, isto sirve para isto, pero vale, pero para que? Porque ao mellor estamos falando de que serve a nivel digestivo, ou a nivel culinario, ou a nivel, non? Moitas veces o que din, polo que dixeste que estás fiando moi ben, é que falan das fabas e din de que para que non solten esa pel,
vale? Para que queden como máis melosas. Estamos a falar de que isto ten unha camisa, vale? Isto ten unha camisa que é unha pel, que supoño que será esa fibra tamén, que terá moita fibra. O que temos nesta fava, nesa fibra, xente da casa, é que dentro hai como esa parte melosa, non? Ese que tamén é un hidrato de carbono, quero entender, tal, un pouco, pero que queda moi parecido a unha pataca ben cocida, cando está ben feita. E por eso, moitas das cousas para que non rompa, para que esa pel tal, que a pel sexa máis ou menos dura, depende tamén da calidade da fava, que moitas veces que saíron unhas favas, igual cociñas moi ben e tes unha fava fatal, e non vai ben a historia. Así que o importante é ter bo produto como a case sempre, e despois 4 ou 5 cousas que imos ir falando aquí. E unha delas é non remexer as favas. Vale, non lle metas e moito menos algo de metal. Aí, bum, bum, bum. Para non romper a Para non romper, para que non se desfaga. E que despois queres espesar un pouco o líquido, espésalo triturando unhas poucas favas que xo fixemos moitas veces. Veña, imos para aquí, facer unha cousa. Imos coller esta maravilla. Vale, isto para aquí. E o que imos facer de primeiras é botar as nosas favas. Vale, tan sinxelo como isto. Mirad. Vale, entón, o que facemos aquí, faviñas postas, vale? Isto que vou a remexer hoxe as favas. Despois xa veremos como vamos a facer. Pásame o loureiro, porfa. Non a fas nunha ola hoxe. Vale, mira por que vamos a intentar tamén falar desto. Eu, teimas, se teño unha ola ben ancha, é un pouco máis grande, tampouco pasaría nada, depende da ración que fagamos. Pero, por favor, a ver que eu teño olas para todas partes, seguramente eu teño unha por aquí. Hai unha destas que teño así pequena. Mira, por exemplo. Vale, isto. Non... Por qué? Cu estreito. Home, se vas facer unha presa de favas, váleme. Pero despois as favas amontónanse. Ti queres xuntar un pouco todos os sabores, empezas tal e cando queres mover o que tal, empezan a romper. As de embaixo e tal. Non vale. Vale? Entón, si, a mítica pota da casa, de lume, de lareira, porque ademais leva chourizo afumado, ese entreteto. Si, esas potas grandiñas, si. Estas, non. Estreitas, non. Vale? Importante. Veña, eso por aquí. Agora, o que facemos nós... Teño o loureiro, onde está? Xa o metín aí, perfecto. Damos allos tamén. E vamos a empezar ca auga. Auga, cousa importante, que falan por aí. Din que sería importante auga mineral, vale? Para esta primeira cocción. Eu son dos que digo que auga mineral se vives en Chernóbil, vale? Pero non, home, non. Estamos en Galicia, temos un auga increíble, temos un auga moi blandiña, con pouca cal, de boa calidade, da propia villa. Se estás na casa e tes un manantial tamén o colles, que hai moita xente que ten a súa fonte, que é increíble. Miña nai ten un pozo na casa, así que esa auga é a mellor do mundo. Nin auga mineral, nin historias. Pero porque estamos onde estamos? En Galicia. Vale, aquí outra cousa que quero que vexades para comezar un pouco a historia, que é que ten que subir un pouco ese auga. Déxame axerrar un pouquinho que vou coller un dediño máis. E a partir de aí, o que lle vou facer eu tamén é empezar a meterlle de vez en cando, se precisa algo de líquido, un caldo de polo que vou empezar a facer agora, vale? Xa verás. Veña. Ademais, o loureiro que lle botas é un tipo de especia carminativa, que quere dicir que axuda a previr e aliviar lixeiramente os gases. Digo lixeiramente porque non pensemos un milagre, pero... Que máis podería para... O comiño, que ademais quedalle moi ben os legumes. Sí, as legumes quedalle ben os garabatos, pero, por exemplo, a fabada non me gusta o comiño. Por qué? Porque nesta receita comería o sabor. Pero, bueno, mira... O fiuncho. Non digo que non me gusta. Non o teño ese sabor, claro que me gusta, é outro punto, pero se de verdad o comiño me vai deixar que este, o sea, que me sente mellor, metolle comiño e tiro pa diante. Vale, machucamos un par de allos, metémonos aí. Isto empeza a ferver así, na súa hora, que é o que temos que facer nós. E aquí empezamos a facernos un par de truquiños. O primeiro de todo, bum. Vais a botar manteiga? Manteiga, aí, vale, este é a graxa que vai levar de primeira. Por que? Suaviza moito a legume. Eu a lenteira tamén, encántame a manteiga nas legumes, encántame. Pero se tes algún alerxe de proteína ou leite, tal se que, non lle botes, tampouco pasa nada. Pero sí que é verdad que dá unha certa melosidade e casa moi ben con esos tons moitas veces e aromas da propia legume xunto con eses aromas tamén da manteiga. A min, especialmente, gústame. E isto non o inventei eu, que tamén o fai Marcos ali, e claro, cando unha persoa fai unha fabada espectacular, ti intentas recoller. E sobre todo para vos na casa, que empecemos a coller un pouco as historias, aínda que hoxe vou cambiar algo a toda a tona. Vale, o primeiro que facemos tamén é coller
por aquí, esta historia é facer a carcasa. E para a carcasa, por que vou facer eso? Bueno, tiño unha carcasa por aí, se tes un pouco de caldo, de verduras tamén valería, de carne, de polo, dame un pouco igual, de peixe neste caso non. Pero sí que é importante, vale, que cando xa se empeza isto a sumir e tal, botar ese caldiño sempre reforza un pouco. Por lo tanto, nós metemos lume nesa ola e vou un momento a neveira a coller uns recortes de verdura. Porque sempre teño por aí, máis ou menos colleitos, non tardo nadiña. Mirade, eso é, perfecto. Recortes, como sempre, que lle dan un pouco de sabor, Lidia, aquí imos tirando tamén con eles. Mirade, eso aquí, poño, según quenza un pouco, boto esa carcasa, imos poñendo por aí e vou facer outra historia. Vale. Aquí, isto estamos esperando a que ferva, vale? Cando ferva, os primeiros minutos, moi importante, isto sí que é clase xa magistral, ten que ferver a pelouros, pum, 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 con enerxía. E despois xa baixamos ese toque. E de vez en cando, se quere ferver demais, depende do control do noso lume, imos ir botar un pouquiño dese caldo. Pero pensemos en 1 hora e media, 2 horas para esta fabas secas, 2 horas mellor. Importante, eso é importante. Primeiro, arriba de todo, pero despois sí que o lume ten que ser moi pequeniño. Neste caso, a xente, cólleme xa o copango isto tamén. Non, o copango, toda esta historia que lle chaman a eses. Mirade, aquí teño hoxe, morcilla, chourizo e o entreteto, vale? Ou touciño entefebrado, que lle chaman tamén. Vale, pois isto que fago de primeiras é para aquí. Isto xa vai ir saborizando. Enteiro. Despois cortarei, non? Porque empezas a cortar cachiños e desfais e tal. Meto enteiro. E despois, para empratar, se quero, métolle un pouco. Eso é. E aí vai. Isto é a primeira mexunxada toda. Xa buscaremos o tema do sal e compañía. Non nos preocupemos, vai coller sal sen problema ningún. E aquí temos isto que cendo. O que facemos de primeiras é botar esta carcasa de polo. Isto simplemente é para facer ese caldo. Veña, aí, lume. Veña, que vaya metendo aí, perfecto. Isto xa o poño pa cebola. E unha das cousas, vale, que eu creo que me funcionan bastante ben, é agora facer un pochao de cebola con ese pemento e botar tamén por aquí, vale? Porque nós, hoxe, vale, Iván que vai facer unha fabada de toda a vida. Creo que xa fixemos algunha vez fabada con... Que creo que fixen con ameixas, con berberechos, fago fabadas con polvo, encántame. A miña legume con un peixe gustame moito. E sei que vos gusta moito a vos tamén. Así que sobre todo a verdina. Queda ben, e a verdina queda increíble. Vale, importantísimo neste caso, vamos ir metendo, apañando nesta cebola. Para min é que, para cambiar un pouco o punto, buscando tamén un pouco as miñas asociacións na cociña xunto con Asturias. Mira, eu teño unhas anécdotas. Eu, como sabedes, estudiei INEF. E INEF, cando eu estudiei no 99, que empecé a facer a carreira, o que había era 7 facultades en toda España. 7 facultades. Por lo tanto, a xente de León, de Asturias e compañía viña a Coruña porque había unha facultade. Ahora hai máis, ahora hai 15, 16, entón xa están máis repartidos. Pero tiñamos unha comunidade de asturianos moi importante estudiando INEF cando estudiaba eu no 99. Polo tanto, cando chegaba a época da sidra e compañía, a xente que había, estou falando igual de 100 asturianos na facultade, facían a festa asturiana. Eu recordo a festa asturiana, imagínate, empezas con 18 anos na carreira, 19, primeiras festas que tal, xente moi querida por min, os asturianos. Sinto certa debilidade por esos primos irmãos que lle chaman, porque, bueno, teño xente coñecida aí, teño amigos, e, por lo tanto, ao final, os amigos sempre che quedan aí nesa historia. Ti non che pasa que tes un par de amigos de Andalucía e collese un pouco tamén arraigo a terra, se os vas a ver, tal e como as emocións nos sitios, pois teñen esas cousas. Vale, un momentiño de nada. Vamos mover esta carcasiña. Eu quero que se toste ben, vale? Así. Esa pel tamén nos vale que se vaya facendo. Mirade, aí. Justo. Vamos a botarlle xa as verduras e dentro dun chisco auga de alga. Viña. Verde dallo porro que irades. Témolo por aí. Perfecto. Xa vou collendo auga e tiramos. Bueno, estábamos a contar que facían unha festa en Asturias, non? Isto era na Coruña, no que os asturianos todos traían bolos preñados e sidra a cachón. Veña sidra. Entonces era unha tarde, desde as 4 da tarde, intentábamos buscar tal, tíamos así, en a propia facultade, notar, porque a Coruña o INEF é bastante grande, tal, esta facultade, pero ten como instalacións deportivas e tal, temos xardíns e compañía. Sí que facíamos unha festa asturiana con bolos preñados e sidra, era unha xuntanza. Era cada ano, eu esperaba con ganas, con ansias, a festa asturiana. Esa sidriña que traían eles nesas caixas verdes, eses chouriciños, ese tal. E hoxe,
metendo un pouco ese guiño, vamos facer os chourizos á sidra, ollo piollo, e imos darlle un toque crocante a esa morcilla para despois empratar a fabada dunha maneira diferente. É unha das cousas que aquí xa vou dicir todo, isto para aquí, sempre están lavadas estas cousas, Unha das cousas que máis me gustan é que, por exemplo, cando temos un chourizo e dicíamos trucos, que isto vai che gustar a ti, non creo que sexa demasiada grasosa, vale? Que facemos? Pois podemos cocer o chourizo aparte, pinchalo un pouco, que desgrase e despois o chourizo botalo aquí. Por que? Non me metes a grasa, que igual non sei de que tal, se chourizo caseiro é diferente, sei a que lle meto, a que non lle meto e tal. Pero pois podemos facer desa maneira. Eu neste caso vou facer suar moitísimo ese chourizo aí e despois un chisco de sidra. Bueno, que che parece? Que che parece? Sabes que a min a fabada era un plato que non me gustaba e no meu primeiro embarazo foi un dos meus antollos. Bumba! E dende aquela encanta-me a fabada. O sea, non che gustaba nada, viviche un antollo de fabada e metiste cando estaba... Buah! Que eso? Explícame ben que eso dos antollos. Explícame ben que eso dos antollos. Ainda non entendo moi ben, eu. A ver, non a todas lles pasa, pero é común que nas embarazadas pois teñan de repente pois como unha necesidade imperiosa de comer certos alimentos e se non os comes parece que che falta a vida. A min pasoume en 2 ocasións, pero bueno, hai xente que non lle pasa, a mulleres que non lle pasa nunca. Pero cando dis, en plan, nese momento dis, quero este. Ten que ser xa. É que é unha cousa como... Eso pásame a mí con casi todo. Cando veo un pouco de touciño, eu vexo un bocata de chicharrós, ten que ser xa. E eu digo, vente por aquí, eu doulle unha loumiñada e metolle un chante que flipades por colores. Miña nai, sabes o que comía? Era laranxas, dicía. No embarazo, que cando estaba con Sandra, miña irmá, non, pero comigo era todo o día comendo laranxas. Mira, o corpo é sabio, Sí. Ás veces pídenos o que necesitamos polo que sexa, non? E moitas veces que o mellor necesitamos ferro, necesitamos vitamina C, ou necesitamos tal, e o corpo pídenos, non? É como se a comida ten moita sal, pois o mellor pídenos agua, non? Aínda que non saibamos totalmente. Que temos falta de agua porque inxerimos tantos gramos de sodio, non? O corpo ao final pide o que necesita. O tema da legume, por exemplo, a fabada, que sería? O tema porque ten bastantes propiedades, non? Pode ser fibra, pode ser o ferro das carnes, non? Mais que propiedades da fabada, a fabada é unha comida para desfrutar, non? Non temos que comer en base a propiedades. Eu pensaba en comentar un pouco como desfrutar dunha fabada e a minorar a sintomatoloxía digestiva. Sabes que para moita xente é un prato que lle resulta indixesto ou que lle resulta pesado. Sí. Eu, xa, por exemplo. É fundamentalmente por 2 motivos. Que ten a faba diferente para ser así máis pesada a nivel digestivo. Primeiro, que a faba seca ten moitísima fibra, dos alimentos que máis fibra teñen. Pois case a fibra recomendada para todo o día están en 100 gramos da faba seca. En 100? Sí. Vale. 100 que, se pensamos, vai de tamaño seco. 100, 200 despois. Sempre dobra o seu tamaño, máis ou menos. Sigue, por favor. Claro, a xente que non está acostumada a tomar moita fibra, de repente mete un plato de fabada, por exemplo, a xente que non toma froita e verdura todos os días, que non toma integrais, que non toma froitos secos, de repente mete un plato de fabada, vai a notar de repente esa dose de fibra. E despois, por outra banda, tamén é un plato graxo, non? Entre a morcilla, o chourizo, ahora a manteiga, o entreteto, é un plato graxo. A graxa é un nutriente que tarda máis en digerirse, ten un proceso digestivo máis lento, por iso podemos notar que 2 horas despois de comer a fabada aínda está aí dando voltas. É iso que me pasa a min, directamente o que me pasa a min, en plan, que parece que non acouga, en plan, pero eu tamén son de comer, e como me gusta, doulle duro. Sigue, por favor, que interésame o que me estás a contar. Como podemos facer un pouco para que sente mellor? Bueno, a xente que ten xa problemas digestivos vai non tolerar peor e, o mellor, triturala. Eu sei que triturala, vas a dicir, estás tragando a fabada. Digo para a xente que ten problemas digestivos. Non está mal, escoita. A min o puré gusta, porque pasa que o tema da fabada é... No, digo para a xente que teña xa problemas digestivos, para que non rexeite a fabada, pois que pode probar a triturala primeiro, integranse os sabores, que é unha textura diferente, evidentemente, pero que non teña problemas digestivos. Un remollo longo vai nos axudar a disminuir a proporción de oligosacáridos, que é un destes tipos de fibra que nos produce despois os gases, non? Remollo longo, máis longo que podamos, vai nos axudar. Vale, eso digo, 12 horas, vale, eso estaría
anos, que 12 ou 24, que pasa? Que tamén a pel, se remollamos demasiado, tamén se pode quitar. Acordádamos o que falamos o primeiro, calidade da fava. Por eso decía que las recomendacións dependen un pouco se van orientadas a nivel digestivo ou a nivel culinario. Gústame, porque se ti ahora, se nos collemos o que nos estás a contar, que é puramente certo, que é ciencia, e que desto controlas un montón, e pensamos un pouco nesa fava, por exemplo, que ten unha pel moito máis finiña, que teño problemas digestivos, gusta má fabada, busca unha fava que teña menos pel, que sella tal. As frescas, de boa calidad, moitísimo mellor. Digo en serio. Que pasa? Que isto tamén fai unha fabada espectacular. Por certo, fervendo a pelouriños, e agora se podemos baixar un pouquiño eso. Non remexo nada, non toco, teño un trapo moi bonito, e miro o que vou facendo. Aí, toqueteando. Por agora, toqueteando, esperando nesa historia, e aquí buscar a cebola. Vale, seguimos. Sí, a fava fresca, de feito, vai nos sentar mellor porque ten menor contido en fibra que a fava seca, que está máis concentrada, así que pode ser un consello para quen... Xa temos un porqué. Por exemplo. Despois, moi importante, masticar. Claro, ti pensa que este tipo de pratos tráganse casi sen masticación. Van co caldo, van ca culler e entran casi sen masticación. Eses son as dos tachebó que entran así como un palliña, pa dentro. A fibra empézase a dixerir na boca, tanto co efecto mecánico da masticación como con enzimas que temos presentes na saliva. Se tragamos sen masticar, pois estamos dando doble, triple traballo ao noso sistema digestivo para poder digerirla. Si, é como algo que non fixemos antes, ímolo facer despois, que é traballo. Isto é importante, masticar non será, sí que o é. Ainda que sexa un plato de culler, importante non saltarnos o paso da masticación, non? Moi importante. Despois tamén é un primeiro prato, é un segundo prato, é un prato principal. Eu vexo moito que vas a comer de menú do día, que é un prato típico que hai nos menús do día, non? A fabada. Sí. Esta no primeiro prato. Claro, sí, como en plan, ollo piollo que bueno, depende como se faga, se ten se suaviña de todo. Hai fabadas que tamén son aguabichi, unhas poucas fabas aí no medio e pouco máis. Igualmente, xente que traballades na hostalería, pois a fabada é un segundo prato, un prato principal. Se ides comer de menú do día e atopades a fabada no primeiro prato, pedide dos primeiros. Témolo aí, témolo aí. O sea, moitas veces non colle dos primeiros ou como unha fabada, deixo ese día con fabada, non? Fabada? Vale, o sea, que tamén sería importante, igual que teño as amendos que puxen antes, esas historias. Un segundiño de nada, que quero seguir escoitando. Temos isto a ferver, mira o que fado aquí. Teño un pouco de aceite, vale? Deixeme unha culler. Que imos deixar agora tamén unha cousa que vou seguir preguntando cousas que me está interesando moito. Mira, daqui, este pemento, pa dentro, vale? Así. Isto que vai levar hoxe, nada máis. Vamos a meter por aquí, despois con esos chourizos vai levar as súas historias, os seus calorciños, e o que fago é remexer un pouco este aceitiño con esta cebola. Mirade que estamos dándolle un toque con algo de aceite, que é o aceite que vai ir para aí, non temos máis que esa grasa dese touciño, sabendo un pouco, non lle metín tampouco 7 kilos de touciño, non? E o que temos que facer agora vai ser algo tan sinxelo como isto, mira. Meto este toqueciño aquí, vale? Témolo. Esa cebola bailando, este truco encántame e vai ir para aí para dentro e así estamos correspondendo ás coccións. E hai unha cousa importantísima que vou xa ir sacando, xa veredes, aquí o teño. Esta por aquí, mirade, isto por aquí. Así. Vale, esa ceboliña, porque isto ten que cocer todo este tempo que dixemos fai un momento. Vale? E aquí imos facer outra cousa. Seguimos con toda esta historia. Mira que ainda non remexín nada, Por agora estou non facendo ben. Por agora estou non facendo ben. E aquí, isto para aquí, xa, ben de lume. Agora, cando falamos un pouco con trapo ou con esta historia, mira, un vai ben. Xa empeza a ter cor, Xa empeza a ter bonito, pero por agora, mirade, o chuchú pequeniño, tranquiliño de todo, e aquí, lume outra vez, a cachón, porque imos a coller os chourizos e facer o seguinte. Mirade, antes de que tal, seguimos, vamos a darlle uns toqueteazos aquí. Eso é, esa graxa, imola a convertir en que se vaya xa facendo o propio chourizo. Como vos dixen, chourizos á sidra. Van vir pa aquí, directamente. Isto fervendo, xa está. E imos poñelos desta maneira, cando empecen a hacer o ch. Así que, mentras non roen de nada, cólleme esa sidra, porque esta é a historia dos chourizos á sidra. Poñemos lume, tranquilamente, a esta historia, vai empezar agora a ruxir un pouco e según empeza a ruxir e desgrasen un anaquiño, metemos esta sidra. Isto sigue cocendo. Caldo para dentro dun pouco meterlle algo por aí. E nada, un chisclichasqui para despois deixar xa que o tempo faga a súa historia, que isto ao final é o que é. E fabado o canto! Veña que nos vemos agora! Agora xa que soltaron. Como graxa e todo esa sidra que foi reducindo. Ao final,
Eu estou na festa asturiana aquí, tranquilamente. Pero antes de nada, mirade, este, ruxe, pequeniño, ese caldo de polo, vale? De vez en cando facemos ese chisquiño, cando van precisando, simplemente, vale? Este está morno, non está frío, non asusto. Ahora estou facendo e parece que a cousa vai bastante ben. Ahora ensino-vos como está ese puntiño. Recordamos que dixemos un par de cousas. Unha, se queremos darlle un pouco máis de trabada a ese caldiño, trituramos un par de fabas e xa está feito. Mirade, antes de que vexamos como tal, ven aquí, compañeiro, o do plano pequeno. Pablo, por exemplo, dame igual, mirade. Isto é, din que hai un truquiño que é meter a faba na... como queima. É meter a faba na boca, apretar a lingua contra o padal, vale? E que se desfaga. Eu como non podo meter unha cámara dentro do vocablo este, mirad o que fago. Metemos... Esta é a historia. Dios mío querido, como me gustan a mí as fabas. Vale, veña, temos eso aí, punto de cocción perfecto. Ahora 10-15 minutos, importante, non metimos nunca absolutamente nada, sempre o vai ben. Ese touciño aí, esa faba posta, punteada de sal, caldo de polo que fixemos. Isto, acabando. Mirade como esa grasiña que estaba a falar tamén Lidia, a nosa compañeira, dese chourizo, esa sidra que remexeu toda, que ahora cortaremos para meter aí. Pero sabor por os 4 costados. Eso sí, sabor e manchón, mirade. É que se temos presa, isto podese facer no microondas, é dicir, regar ca sidra. Non ca sidra. Non, a sidra para evaporar no microondas, igual montas unha boa festa. Porque queres que medio litro de sidra evaporada no microondas, moi posiblemente veñan os bombeiros. Pero veña, nós temos unha cousa aquí, perfectamente posta, que é esta tixola tamén para acabar punteando a última historia da nosa fabada, que é esta morcilla. Mirade, imos darlle uns toques bonitos ao biés para despois tamén darlle esa historia que nos gusta a nós do empratado. Mirade, así os cociñeiros un pouco tal. Ten graxa de abondo, vale? Que se empeza a poñer aí. Xa veredes, mirade. Fago así, unhas rebandas chulas, vale? Ben ao biés para ir metendo. Mete lume, Iván. Mira como chirría. E imos facendo o seguinte. Esas rebandiñas, o que van a facer agora é acabar de darlle ese toque máxico, esa graxa tamén responde, eso, xa apagamos, esa graxiña, ímola sacar, vale? Non vou empregar a graxa que deixaron. O que vou coller era o chourizo, ora non, que queima, que mete medo, e tirar pa diante. Aquí, un nada, así, para que vexamos agora como empezan a funcionar. Ti, ferve un pouquiño menos. E se non o fixeras así, en que momento botarías? Como? Meteríao en plan xa fai un anaco, pero na última media hora é suficiente, depende como tal. Pero unha hora tamén, depende de como de fresco este o chourizo ou a chacina, calquera das cousas que teñamos. Aquí o que sí é coller agora estes dúas utensilios que non se nos queime esa historia, mira como empeza a desgraxar e tocamos, aí está. Crocantiña, vale, que é importante, que é fai lume, pero que faga esta historia. Mirade, esta codia ben bonita. Vamos apagando o lume aquí. Quita, churriña. Eso, ímolo coller e agora punteamos as fabas. Non queda absolutamente nada. Empratar, cortándose chourizo, esa morcilla crocante e, sobre todo, isto que eu non lle vou a triturar hoxe. A salsa está bastante trabadiña, a tal a fabada. Só temos que darlle un repouso de 15-20 minutos. E do día anterior, moitísimo mellor. Chisquirichasqui! E vémonos agora. Hoxe cociñamos fabada asturiana con chourizo á sidra. Comezamos escorrendo as fabas para meter nunha tarteira xunto cunha folla de loureiro, 2 dentes de allo e unha pouca manteiga, cubrindo de auga fría e de seguido incorporar os anacos de entreteto para cociñar unhas 2 horas. Por outra banda, tostamos unha carcasa de polo xunto cun recortes de verdura e cubrimos de auga para facer un caldo. Ao mesmo tempo que fritimos unha cebola nunha tixola xunto cun pouco de pemento doce para logo engadilo ás fabas. Agora desgrasamos os chourizos previamente pinchados nunha tixola para despois cubrir con sidra ata que reduza e engadirlle as nosas fabas o caldo de polo aos poucos. Nos últimos intres, cortamos as morcillas para dourar nunha tixola un par de minutos, cortando os chourizos e empratando o conxunto para comezar a papar. Veña, Lidia, que toca fabada! Fabada do Estachebo, ollo piollo, porque isto ten moitos contrapuntos. Non é máis que unha fabada de toda a vida, cocida tranquiliñamente con ese loureiro, esa cebola, ese pemento en pó, pero despois
chourizos a sidra e morcilla crocante. Ollo como está, que? Ai, amigos, fabada 4.6 do Estáchevo. Auriño!